primeira edición dos premios de fotografía Fotoágora, que, por se non o sabedes, xa vos lo adianto eu, terá continuidade, se non me fallan os datos, os vindeiros anos. Unha rede Ágora que, por certo, ten un obxectivo irresistible: chegar a xuño do 2023 incrementando de forma sustancial o espazo adicado ás persoas, itinerarios peonís e ciclables na provincia de Pontevedra. E para falar da rede Ágora, ninguén mellor que o ideólogo da rede e o responsable da área de mobilidade e espazo público, Uxío Benítez. Uxío, por favor. Ben, a Rede Ágora é simplemente unha rede de acción institucional entre a Deputación e os concellos, na que o que queremos é conquerir o objetivo que te dixeches de incrementar o espacio público, e no que a Deputación pues, ofrecemos asesoramento, empuxe, financiamento aos concellos para que teñan dentro da súa axenda política local a recuperación do público para as persoas, non? Algo tan evidente de competencia local como o espacio público. Todo o mundo fala, Uxío, dos 10 mandamentos da rede Ágora. 10 mandamentos, non? Pareceche que comecemos pro primeiro principio. Ben, o primeiro principio da rede Ágora é: o espazo público é un dereito. Sí, efectivamente, é que para nós este é o principio máis transversal de todos, e a consideración do espazo público como un dereito dos cidadáns e das cidadás, e polo tanto unha obriga dos responsables políticos garantirlle ese dereito a eses cidadás e esas cidadás. Pois a pregunta é: se garantimos o dereito a outras especies, por que non garantimos o dereito do noso hábitat natural que o espacio público? Por eso para nós isto é máis importante, porque é moi moi transversal e ten moita filosofía detrás. Moi ben, anotarei o do gorila de Berenguei, non? Berenguei. Bueno, pois xa falamos do primeiro principio, moi ben, e agora chegou o momento de coñecer o gañador ou gañadora da imaxe que corresponde a este principio. Así que, por favor, entregádolle o sobre aí o seu señor deputado. Que... 2.000 euros. 2.000 euros. É verdade. Grazas polo apunte, Uxío. Ben, pois o premio á categoría "O espacio público é un dereito", primer principio, é a Iago Manuel Souto Lorenzo, do Concello de Ponte Caldelas. A fotografía titúlase "Un espazo para todas as persoas". Estivo tomada ou fotografada na rúa Peirao Pasaseiros, no Concello de Vilagarcía. Pois entramos no segundo principio da rede Ágora, no segundo mandamento, que di: as persoas primeiro. Ben, o que se trata con este principio é que, de verdade, as persoas estean primeiro en cada unha das accións que desde os concellos Ágora se desenvolvan. Estamos acostumbrados a que nos últimos 100 anos, pois o primeiro que centra todas as actuacións de acción pública dos concellos e outras institucións sempre foi o vehículo privado, non? Pois sí. E despois, bueno, pois outras cousas como o transporte público ou a bicicleta, pero bueno, as persoas no último lugar. Entón, o que se trata é de revertir esa orden e verdadeiramente que o principal obxectivo e destinatario da acción pública local dos concellos sexan as persoas. E iso ten que plasmarse en cuestións moi moi prácticas e moi concretas, aínda que todo o mundo estaría de acordo, como non, de que as persoas primeiro, todo o mundo está de acordo, sí. Pero hora de tomar unha decisión a nivel local no concello de como faz un espacio público, tens que exemplificalo e tens que practicalo. O premio á categoría "as persoas primeiro" é para Mónica Vila Ferreirós, pola fotografía "Peatonalización de Casiñáns". Vimos co terceiro principio, que di: a mobilidade inclusiva. Isto me soa. Temos aquí os compañeros de Cogami. Sinal de que este principio é realmente importante. Sí, evidentemente unha parte deste principio ten que estar referido ao que os concellos Ágora teñen que deseñar os espacios públicos garantindo a accesibilidade universal, pero eu diría que vai moito máis alá incluso, non? Porque a veces parece que facer accesible algo para un determinado colectivo, non? E non é así. O espacio público é o único espacio que é verdadeiramente democrático, porque é no que ten que garantirse unha inclusión social, porque é o único espacio que é de todos e de todas, sin distinguir a condición social, o xénero,
a condición económica, situación económica, etcétera, etcétera. Con cal, inclusión en toda a súa dimensión e en toda a súa globalidade. O premio a categoría mobilidade inclusiva é para Rosi Pardal Aragunde. Bueno, pois imos co cuarto principio da rede, Uxío, que esta vez fálanos de autonomía infantil. Pois precisamente trátase deste gran problema social que hoxe é a falta de autonomía dos nenos e das nenas, non? Sí. Entón os concellos agora teñen que promover dentro da súa acción política tamén procurar a autonomía infantil, fomentar que os nenos e as nenas poidan ir camiñando ao colexo ou a cualquier outro tipo de función, non? Que é algo que realmente pois hoxe é unha preocupación social importante, non? Eu lembro-me de xogar isto de como a mochila nunha estrada provincial, non? De xogar ca mochila, soltas a mochila e xogar ao fútbol. O premio a categoría autonomía infantil é para Rosi Pardal Aragunde. Para Rosi. Bueno, pois imos Uxío co, se non me lembro mal, co quinto principio desta rede Ágora, con quinto mandamento que fala de mobilidades alternativas. Pretende este principio que os concellos promovan as formas para que a xente se mova a pé ou en bicicleta, non? E aparte nunha realidade como a que temos na parte da provincia de Pontevedra, sobre todo na faixa atlántica, na que a bicicleta ten que convertirse no seu momento nunha alternativa de mobilidade cotía. Co cal é moi importante fomentar as mobilidades activas e as mobilidades contrarias ao que é a mobilidade a motor, non? O premio a categoría mobilidades alternativas é para Mónica Vila Ferreirós. Estamos no sexto principio, pode ser espazos seguros. Necesidade que teñen os concellos agora de calmar o tráfico nas súas rúas, non? Entón nos autoimpuxemos neste principio que a Rede Ágora naceu en xuño do 2020 antes da modificación do Código de Circulación da DGT e aí nos autoimpuxemos un pouco os límites de que nas rúas, camiños, pistas dos concellos, dos núcleos urbanos e núcleos rurais dos concellos agora teña que haber un límite de velocidade de 30 km/h e nos sitios onde houvese nas plataformas únicas ou nos espazos no que a rasante pola que pasa o coche fexa igual que a outra que a das persoas un máximo dun 10 km/h, porque como sabemos a velocidade pois representa mortes e evidentemente pois unha cidade, unha vila onde os coches que pasen devagar pois é garantía de que non haxa violencia viaria, non? O gañador ou gañadora do premio a categoría Espazos Seguros é Héctor Rodríguez del Oro. O sétimo principio, hábitat saudable. Evidentemente, os concellos agora se comprometen a facer políticas activas tamén para promover que dentro da súa poboación haxa hábitat saudable. Son dos grandes problemas que temos hoxe en día, como é a obesidade infantil, e non tan infantil que é motivada a que non facemos mobilidades activas, non? Entón, polo tanto, os concellos teñen que promover actividades para garantizar a saúde. Sabes esta directriz ou recomendación da OMS que decía que temos que andar 10.000 pasos para prevenir, que é unha garantía para prevenir as enfermedades cardiovasculares, pois ben, seguro que o 90% da población está moi, moi lonxe de andar eses 10.000 pasos ao día, non? E sobre todo nos sitios máis pequenos, nas cidades grandes ainda se anda moito máis. O gañador ou gañadora do premio a categoría Hábitat Saudable é Gaspar Antonio González Somoza. Bueno, Gaspar, non me digas que ti tamén estás nervioso. Un pouquiño. A ver, eu saindo a casa dicindo, está unha tarde estupenda para recibir un premio. Co Accessit ia que daba botes, con isto que queres que che diga. No, moi ben, moi ben. Entramos agora co octavo principio da Rede Ágora, que ten que ver con espazos amables
e de calidade. Amables e de calidade, digo yo mismo. ¿Cómo se come esto? Ben, amables, porque é moi importante que os espacios públicos se fagan con cariño, que se fagan con sentimento e que sirvan para que a xente os queira, para que a xente os ame, porque é a maneira de que a xente os sinta seus. Então é moi importante a calidade no diseño dos espacios públicos. E é moi importante tamén a dignidade dos espacios públicos. Neste principio, nos tamén nos autoimpomos na Rede Ágora que no diseño dos distintos proxectos sobre espacio público ten que haber un mínimo dun largo de 2,5 metros sen ningún tipo de nada que interrumpa o paso das persoas. 2,5 metros que, por certo, cando foi a historia do COVID, nos demos conta de que nos quedaba xa un pouco curto, que había que ir a 3 metros, non? Cando había aquela historia da distancia física. Non? Pero é moi importante que haxa espacios con dignidade. Non? Estamos fartos e fartas durante moitísimos anos de pensar que o espacio público era aquela cereña de 0,5 metro ou de 1 metro na que con sorte podías ir en fila india e que non se te ocurriría ir falando con a persona do lado. Non? Por iso é moi importante, espacios bonitos, de calidade, amables para querelos e con dignidade. O gañador ou gañadora o premio a categoría Espazos Amables e de Calidade é Mónica Vila Ferreirós. Uxío, estamos no noveno principio da Rede Ágora que fala da actividade económica e de proximidade. Ben é certo que cando se peatonalizan os centros urbanos o comercio en principio é un pouco contrario, non? Ainda que despois, porque cree que iso non lle vai favorecer, pero despois ao final dá razón. Aí hai un non. Máis que contrario, que comercio sexa contrario, unha parte do comercio é moi barullento, que é diferente, vale. E fai moito barullo. Pero que está claro que os concellos agora teñen que se comprometer a promover actividade económica de proximidade, o comercio local, non? Con tal que tan mal o está pasando, non? E que non coñece mellores espazos para actividade comercial que os espacios nos que os coches non teñen a súa presencia, non? E polo tanto, pues, os concellos teñen que comprometerse a eso, e non só que é actividade comercial clásica, sino que é importante que o espacio público se encha de actividade cultural, deportiva, etc., que tamén xera económico. O gañador ou gañadora ao premio a categoría Actividade Económica de Proximidade é Héctor Rodríguez del Oro. Máis nervioso. Chegamos ao 10º e último principio da Rede Ágora que nos fala sobre a mobilidade sustentable. Pois sí, non podía ser outro xeito que non ante unha ameaza global como a que estamos da crise climática que un principio non se referise a iso, non? A toda a filosofía agora encaixa en todo o que son os ODS, a Xenda 2030, etc., e toda a preocupación que hai a nivel global sobre esta ameaza que parte dos seus problemáticas ten precisamente no que é o espacio público. Se tivemos espacios públicos recuperados para as persoas, seguramente pues, o planeta estaría mellor. O gañador ou gañadora ao premio a categoría Mobilidade Sustentable é Agustín Iglesias Otero. Para os que, en certo momento, hai moitos anos, imaginamos, soñamos, pelexamos, impulsamos unha liña de traballo no espazo público, ver hoxe reflectido en imaxes aqueles soños, aqueles espazos imaginados, non hai 25, 30 anos, pois é enormemente gratificante. Por favor, entregádelo sobre a César, porque vai ser quen nome este segundo premio que está dotado con 4.000 euros. Cando queiras, César. O segundo premio corresponde a Francisco Javier Arcenillas Pérez. Día, unha tarde, noite emocionante. Estamos nun espacio precioso
nun espacio público onde cada día, pois dende a Deputación, vemos a xente desfrutar de poder compartir, non, este espacio que de todas e de todos. Primeiro premio que está dotado coa nada desprezable cifra de 6.000 euros. Por favor, Carmela. Perdón, para que te escuchemos bien. Primeiro premio, Suso, vou imitarte. O gañador, ou gañadora, é Víctor Manuel Lorenzo Santiago, para a fotografía Síndrome 1+.